Hoxe pasa ta nosa cociña Sandra Fajinas, a profesora de galego do noso segundo programa favorito, Galego Concurso. Sandra pedirá de axuda a noso chef para mellorar a relación dos seus fillos cunha compañeira pouco querida, a Froita. Cansa de ver flotar unha pouco apetitosa película de grasa nos seus caldos? Desfacerse dela ten truco. Pasade a ta cociña. Hola amigos, aquí estamos un día más con Bosco. Ben, xa vistedes no sumario a que temos aquí como convidado. Eu estou moi contento porque temos unha colega. Cando digo unha colega non me refiro a unha compañeira, refírome pois ao que é unha estrela do carne, realmente a segunda estrela do carne. Por favor, Sandra Fajinas, ata a cociña. Hola, que tal? Estrela fugaz. Encantada. Moitas grazas por estar hoxe con nós. Bueno, non me corrixas moito porque eu xa teño a lingüista do programa que me ten a cabeza así. O que sí, aproveitando un pouco, abusando da túa amabilidade, podo che comentar unhas palabriñas destas que nunca me acordo como son en galego. Sí, claro, tú... como non. Bueno, pois, por exemplo, grifo, eu grifo digo sempre. A villa, tens que dicir a villa. A villa, non? No galego, sí. Que máis cousiñas? Sartén. O que a sartén saeme da boca xa sin pensar. Nos dicimos a tixola. A tixola. Sí, porque polo castelanismo, normalmente, claro, cando falamos pola diferencia do castelán, dicimos sartén, pero deberíamos dicir tixola, que é a palabra. Que didáctica é esa, a verdade é que me gusto falar contigo. No, me gusta mesmo. Máis cousiñas, en cuestión de ervas, aí sí que xa me perdo. Cilantro, como é cilantro? Ah, pois pues non sei, será igual, no, non sabes. A ver, a que mirar no dicionario. No, coliandro. Coliandro. Coriandro. Coriandro, coriandro. Coriandro. Sí. Vale, sí. Perfecto. Bueno, pois pues penso así, penso que xa as teño todas. Unha última dúbida, sí. Un peixe, mero. Cherna. Cherna, sí. Pensei que te iba a coller nesta. Pero nesta non, porque hai que estar atenta. Hai que estar atenta. Hai que ver onde outros, claro, ven, sí. Antes, claro. Entón vouche pola quinta. Loncha, como se di loncha en galego? Pues, esa tampouco se... Lisca. Lisca. Non che din collido. Bueno, a verdade é que sí, nada, que era sí. Unha pequena bromiña e tal. Eu xa sei que ti as tes todas controladísimas. Non as teño nada controladas. O que pasa é que as veces creen que os profesores son sempre dicionarios andantes. Dicionarios ambulantes e tampouco son. Igual que un cociñero non sabe todas as recetas do mundo, pois é completamente lógico. Claro. Bueno, sin máis, eu sei que estás aquí porque tes unha pequena dúbida ou un reto que propoñerme, sí, para ver que podemos facer. A verdade é que eu como nai, creo que como todas as nais, estou preocupada porque os meus fillos pois non che me comen froita. Es mal de todos. Claro, o mellor pois podes tomar toman o zume de laranxa pola mañá, uh-huh, pero cústame moito meterlles tamén esas pezas de froita, claro, necesarias. Claro, na sobremesa porque queren as cremas ou queren o mellor tomar un yogur, non queren tomar a froita. Sí, sí, e eu, sí, sí. A min ocórreseme que o mellor ti poderías dicirme algo para meter esa froita, pero coarla na comida principal, sin, no sin esperar a sobremesa. O claro, pues, que non se xa o plátano da merenda tampouco, xa, senón que o mellor na propia, no propio xantar, uh-huh, que podíamos meter o mellor. A froita. A froita. Pois eu penso que coa miña proposta de hoxe, se te acercas por aí, sí, claro, eu sí, penso que imos dar no cravo. Bueno, sabes que para son uns ingredientes moi simples, pero para ser un prato principal pode chamar a atención que vamos a utilizar pues, tres froitas. Ter diferente, non? Pois sí. Ananás. Piña tamén, pero sí, ananás. Preferiblemente natural, sempre, de acordo, claro, moito mellor, sobre todo se está ben doce, como vai a quedar a salsa rica, porque como vamos a facer unha salsiña con ela. Vamos a coller un amorodo que simplemente o vamos a poñer en cru, ao final de todo. Un nada máis. Por ese toque de cor, e aparte polo nutritivo do tema. Sí, aparte, normalmente gusta yo esos nenos. Unha mazarra ineta, vamos a usar para marcar a prancha, vamos a facer pues, unha especie de rodiñas, e vamos a marcar polos dous lados, cunha gotiña de aceite, de acordo. Vai a ser, digamos, pois o sustitutivo da pataca, por decilo de algún xeito, claro, non? Vai a ser pois o bocado que faga de guarnición o noso solombo. Aquí temos o solombo de porco, porco xa limpo, vale? Que os rapaces aparte lle gusta moito porque bueno, é unha carne moi moi tenra, prácticamente se desfai na boca, non ten esas frebas que os rapaces sempre están sí, aí cos pelexos. Fago bola e despois vai para fora, non hai quen o trague. Entonces eso, eu penso que é moi sinxelo. E a medida sí, que vayamos evolucionando no prato, xa vas ver, tú non tens problema en botarme unha mão. Non, todo o contrario, sí, encantada, como nai tamén teño perfecto que cociñar na casa. Pois mira, o primeiro que imos facer é arrancar as ananás, vale? Porque vai ser o que nos vai a levar un pouquinho máis de tempo. Entonces ímolo ter facendo xa de primeiras e ao final de todo trituramos e xa servimos, de acordo? Perfecto. Entonces arrancamos como sempre, gotiña de aceite de oliva. Simplemente nada, que cubra e... Que apenas cubra o que o fondo. Eu sempre hai que procurar traballar coa mínima cantidad de grasa posible.
Está claro que son grasas arbóreas, que aceite de oliva é prácticamente a mellor coa que podemos traballar, pero bueno, para que un exceso se xa vai a quedar saboroso demais. Teño aquí cebola cortada en xuliano, que sería, ou tamén corte pluma, que se chama cando falamos da cebola. Corto deste xeito para que quede fininha, se refogue fácil e se faga o tempo co ananás. De acordo? Agora vas botar despois entón sí, as ananás. Primeiro, o que vamos facer é traballala aí un pouquiño, douche o poder. Vale, vamos traballando un pouquiño. Sí, como non. Un areniña de sal, si que llevamos a botar, de acordo? Sí, bota. Sempre que utilizamos sal... Refogo estos... así, non? Sí, eu xa o teño comentado, nós cando queremos que calquera hortaliza, en este caso a cebola, non tome nada de color, botamos un pouquinho de sal, eso fai que libere os seus propios preves e que se cociñen os preves e que non tome color, de acordo? Ah, vale, e depois pues ao trituralo poden nos aparecer esos toques negros, oscuros, marróns que non nos queremos, de acordo? Moi ben. Entonces, isto xa vedes, é un refogado de un minutinho como moito e xa podemos engadir a piña, de acordo? Mais ou menos isto ven sendo para un cuarto de cebola, un cuarto de piña. Esa é a proporción, mais ou menos. Decirvos que esta salsa, unha vez que a teñamos triturada, así, o que se... Perfecto, vai perfecto. Porque... O que podemos facer é conxelala tamén. Sácase de víspera, é dicir... Sempre a víspera sacas isto e xa está, non hai problema. Exactamente, non tens por que facer a salsa completa cada vez que teñas que darlle comer aos rapaces, que xa dan bastante traballo como para facer tres cousas nun plato. Dimo a min, que teño entonces, tres. Pois mira, faz... Un domingo que teñas tempo, dous ou tres litriños, conxelas en porcións diarias, por así decirlo, e listo, sí. De acordo? A ver, bueno, que tal así? Moi ben, refogado mínimo, que vamos a facer agora? Gadir un chisco de auga, vale? Da villa. Ese creo que xa non se me olvida. Non, claro que non. Tampouco lle botedes demasiada auga, que cubra, de acordo? Tamén. Que cubra máis ou menos. Nos, eu sempre digo que despois o triturar non botar o líquido todo, de acordo? Non botamos todo o líquido, vamos mirando a textura, e se necesita pues, un pouco máis lixeiro, botamoslle máis auga, senón corremos o risco de que nos quede completamente ahogado. De acordo? É moi doce. Sí, o que ten que quedar é unha textura de puré. De puré. Vale, un puré, como se fora pues, un puré de mazá, unha compota. Vale, unha compota que... vai desfacerse. Exacto, así. Nos, de todos os xeitos, imoslle axudar triturando. De acordo? Entonces temos isto paradiño, deixamos que ferva, xa che digo, damoslle 10, 12, 15 minutos e aproveitamos para resolver unha das vosas dúbidas. Ollo que ten truco. O correo de hoxe envíanolo Lidia, de Marín. Lidia, contanos que como boa galega é moi aficionada ao caldo, o que xa non lle gusta tanto a película de Graxa, que se forma ás veces, que a lle recorda a auga do Porto, que todos sabemos que limpa non está. Pídenos axuda para eliminar esos berquidos do seu caldo. Entón, cal é a maneira? Bueno, está claro que desgrasar un caldo en quente é complexo, ou quinda que non sexa complexo, sí que é costoso. Non nos retiramos todo e levamos moito traballo. Simplemente o que hai que facer é esperar a que enfríe. Seguro que algunha vez na casa ou facer un caldo, claro, Deixeste conta desta reacción de queda, o día seguinte. Claro. Simplemente a graxa sube na parte de arriba e en frío pois é tan sólida como isto, é tan sinxelo como isto, retirala. O mellor, o que ti te refires, Lidia, é que non, que queres que o caldo te quede ben brillante e sen ningún tipo de suciedade, digamos, que quede máis ben que como unha infusión. Entón, eso é, non é desgrasalo, é clarificalo. Temos aquí a Sandra batendo un pouquinho estas claras, non están batidas a punto de neve, nin moito menos, simplemente no. Un pouquinho levantadas. Así, está ben. Sí, voulle dar un toquinho. Vale, non só que temos que facer é ter o caldo en ebullición, como está este, vamos a subir un poquinho máis, tampouco ten que ser un fervor moi potente, de acordo? Entón, o que vamos a facer é telo en ebullición e introducir as claras dentro. Remexemos. E aí xa queda. E entón, agora, o que vai pasar é que a clara vai seguir cociñando, vale, a proteína do ovo vai ir atrapando toda a suciedade, entre comillas, que vai ter o caldo, entón, simplemente, despois de dous ou tres minutos de cocción, a clara levántase perfectamente coa escumadeira e vos queda completamente fino. Moitas veces cando facemos isto, o que facemos é quitarlle tamén algo de sabor ao caldo, porque todas esas partículas en suspensión, claro, son sabor. Entón, o que se suele facer é, nas propias claras, mezclar pois un pouquiño de cebola, un pouquiño de pemento, un pouquiño de champiñón, un pouquiño de carne picada, é dicir, o que lle estás quitando ao caldo, por un lado, volverlle dar. Meter, de acordo? Simplemente teríamoslo así, dous ou tres minutos de cocción, fixadervos como xa vai cuajando a clara, cunha escumadeira retiramos toda a parte de arriba e queda o caldo fino. Entón, dous trucos nun. Que máis se pode pedir?
máis truquinhos como estes, dúbidas, este tipo de cousas, dirección de correo electrónico, e eu estou aquí para solucionálas. O que vou estar facendo agora son sacar pois esas lameniñas de mazá para marcar a prancha, de acordo? Queres botarlle unha gotiña de aceite a nosa tixola? Si, sí, tixola, veña, un pouco, nada máis. Así unha gota ou... Si, sí, así é suficiente. Sí. Llevo que fago, fixaste de quitar, pois... Mira, outra palabra que nunca me acordo como é. Como se pode decir gajo, o que é un gajo en castelán, como sería en galego? Gajo, o sea, o que sería este corte. Ten algún nome diferente ou con dicir la miniña de mazá teño arranxado? Roda, podrías decir roda, por exemplo. Vale, perfecto. Bueno, pues forma. Esta rodiña de mazá, de acordo? Bueno, decirvos que estou usando mazá reineta, vale? O que queremos é unha mazá medianamente doce, non unha mazá ácida, de acordo? Entonces, imos movendo un pouquiño. E o que fago, pois, cando botamos as primeiras, pois, movemos un pouquiño sempre. De acordo? Moi ben. Moitas veces temos medo a meter a má unha tixola. Normalmente queimámonos o escaparlle, digamos, o botalo de forza. Se nos traballamos deste xeito... Sen medo, como casi nunca todo. Vai a pasar nada. Como, como coa lingua, intentar, sen medo. Exactamente, intenta tú con eso, xa verás como se vai perfectamente. Moi ben. Eu penso pois hace nada, non ningún erro, eh? Non... Queda, home, poucos. A lingüista esa non sei eu. Non, a verdade é que me trata moi ben, eh? Estou aprendendo palabras que vamos... Claro que sí. Que non sabía nin da súa existencia. Se non fose por elas tamén e por eles... Sen dúbida. Eso é, pois entón, o que facemos agora, esta, por exemplo, que foi das primeiras que metemos, controlamos, ainda non colleu demasiado color, vamos a deixar aí un segundinho. A idea é esa, darlle... cor, cociñala un pouco e tamén temperatura, pero desnaturalizala o mínimo posible. Entón, un golpe forte, por un ladiño, polo outro, é suficiente. Hai quen as saltea en manteiga, pero bueno... Pero sabor é moito máis forte. E aparte estamos forte. Falando de cociñar para rapaces, e xa estamos intentando quitalos, pois, da sabonería, etcétera, etcétera. Pois mira, o sea, unha gotiña de aceite de oliva que da guarnición pois para dous pratos, perfectamente, sin necesidade de andar recurrindo a outro tipo de graxas piores. Ves ese colorciño? Sí. Non máis que ese. Queres ir volteando as que vexas que xa teñen color, senón sí, deixámoslas un chisco máis. Non sei que esta piña, se vos fixades, xa... Coa propia culler xa prácticamente se desfai, de acordo? Xa estamos casi no punto. No seguinte paso xa ímola a triturar. Mira que colorciño máis estupendo, claro. Incluso lle vou a baixar porque xa ten a cor suficiente. Por esta banda xa están, Estupendo. Eu moitas veces tamén llevo dos dedos que non... Perfecto. Perfecto, bueno, teño hoxe unha pincha, a verdade que non me podo queixar, Claro. Non é pa tanto, Maravilla. Bueno, tú, se estás acostumbrada a lidiar con tres rapaces, está claro que na cociña teste que desenvolver. O problema é sacarlos as veces diante da cociña, que está por aí ao redor. Bueno, perfecto, eu penso que as que ves ser máis dureñas por riba, xa podes ir retirando para este pratiño. Vou che quitando isto de aquí. Sí. Hai que darlle así... pouco máis ou non, xa está ben, non? Así, que queden con coa cor esta. Exactamente. É suficiente. Suficiente, tampouco xa che digo, non queremos nin que perdan vitaminas, nin que perdan textura, tampouco, xa con un exceso de cociñado quedaría demasiado blanda e nós queremos que quede crocante. Así, temos aquí a Sandra xa co solombo. Sabedes, como decimos sempre, gotiña de aceite pois no pratiño, que quede ben engraxadiño todo, pero non botar a graxa na tixola, de acordo? Así. Para que non se queime. Aí, telo mallao. Eu aquí simplemente teño o que é o puré de ananás xa metido a esperar de trituralo. Mais ou menos considero que a auga que tiña xa vai quedar unha textura boa. Vou che dar algo aí para que traballes o solombo, pero bueno. Para limpar as mans. Ah, pues, sí, sin problema. Aí tes. Moi ben. Vamos a deixar que selle ben polas catro caras antes de darlle a volta, de acordo? E avisas, mentón. Témolo casi listo. Voulle poñer un puntiño de sal. Sal, tes que botar, tío, sí, sal. Sí, madre niña, porque claro, date conta que o azúcar xa vai a ter... O natural da froita, da piña, pero ese punto salgado para acompañar o solombo sí que lle vai ir moi ben. A textura témola prácticamente lista. Convén traballar bastante a piña porque sabes que ten esas crevas. Sí, que despois non lle gustan a eles. Entón, outra opción sería coala. Coala, exactamente. Claro.
Yo pienso que una volta se haya podido dar, mira qué colorcillo está cogiendo. Vamos a procurar eso, que quede por lo camino, para marcarlo en tres golpes, ¿de acuerdo? Esto ya prácticamente lo tenemos. Ya queda como un puré. Exacto, queda como un puré. De feito, podemos utilizar para hacer una camiña, después colocamos a maza, yo solombo por arriba, sabrás que aparte le va a entrar por los ojos, que incluso claro, bueno, la comida entra hoy por ahí. Estamos acostumbrados, digamos, pues a que sí, todo tiene que ir con una presencia y tal, pero los rapaces, se entra hombre, por los ojos, pues muy que mejor. ¿Cuántas veces quieren comer o mejor? Ya puedes dar a las peadas por ahí, o algodón de azúcar, por ejemplo, entra por los ojos. Exactamente. Es que no es más que azúcar. Claro, pero velo así. Para él es. Aquí está perfecto este, ¿eh? Muy bien. Bueno, su pureciño de piña, ¿me acuerdo? Qué bien. Bien, esto está listo. Esto así, ¿no? O solombo un poco, ya falta prácticamente. Bueno, yo soy un amante de las carnes poco feitas. O rapaces, realmente, si os educas un poco en eso, sí que sí, si toman muy bien. Porque si no, con la carne pasada pasa lo que hablábamos antes. Sí, bola, e imposible. Entonces, como hoy trabajaste, rendiches aquí, que a verdad a gusto, paramos un poquillo, preparamos un torno a esos tragos, que aparte también es otra manera de meter ya a los rapaces, porque es todo froito, por supuesto sin alcohol, o misturado de hoy. Vou facendo así. Eso é perfecto. Bueno, perfecto. Bueno, hoy imos a preparar un batido de plátano e chocolate. Vale. Eu penso que é suficiente, xa vedes sí, que está Sandra facendo a decoración, non sei aquí, pois vamos decoración a producir así. Tres plátanos ben maduriños. Cubista. A ver. Para dentro. Un pouco de azúcar. Mais ou menos dúas culleres. Imos a introducir dúas boliñas de xeado de vainilla. O chocolate abonda, sí. Sí, sí, suficiente, perfecto. Lógicamente, o xarope este está riquísimo, ¿verdad? Temos que introducir tamén un medio líquido, lógicamente, para que favoreza o triturado. Como vos digo sempre, imos engadindo, se fai falta, engádeselle máis, ¿vale? Para que non quede demasiado ahogado. Con isto xa. Estos rapaces, aparte, claro, como leva chocolate, xa non vai haber problema. Ademais do plátano, eu penso azúcar, que ainda vai quedar un pouquinho espeso, das que contas, sí, e o xeado de vainilla. Ah, o xeado, claro. Fresquiño, estupendo. Como digo sempre, cando xa vexamos que o vaso colle toda a crema e vai resultando unha crema ben homoxénea, témolo listo, de acordo? Penso que lle vou engadir un pouquinho máis de leite. Cantas de azúcar, botas para botelle dúas. Para 4 plátanos, dúas. Dúas. Se os plátanos están ben maduros, casi con unha ou ninguna sería suficiente. De acordo? No, este é perfecto, con chocolate ademais aquí. Veña, cremiña veña lista. E xa verás, ahora o detalle que fai co chocolate. O mellor. Isto sí que lles gusta. Non hai problema, seguro. Os batidos todos. Pois perfecto. A min tamén, eh? Pois aí tedes o batido de hoxe. As pallas. Coronamos. Veña. E vía. E podemos tomar o xa. Inda non o imos probar. Ay, vamos a deixar aí un segundinho. Pena. Vamos a apurar para que non se nos desnaturalice. De acordo? Rematamos o prato e enseguida estamos con ele. Fíxate, Sandra. Sí, vaya cor. No punto, No punto no que deixamos o solombo. Farme o favor de ir botando a salsiña, sí? Aí no medio. No medio, bota dúas culleres. Así? Ou menos dúas culleradas. Aí, coña. Unha. E aí o lado. Aí a outra. Aí, perfecto. Perfecto. Entón, agora o que imos facer, Sí. Darlle un pouco, e pois, bueno, eu plantexoche este xeito de empratado, non? Tú despois, pois, na casa, podes variar. Eu son unha mandada, o que ti digas. Sí, parece, bueno. Sí. Estía, o que sabe máis. Que bonito, Por eso te digo que o tema de que lle entre polos ollos os rapaces tamén ten a súa importancia, non? E despois este aí ao lado. Está xusto no punto. Perfecto, que bonito. Que che parece? Nada, riquísimo. Teño bueno, unha fame. Acordaste daquel amorodo do que falábamos ao principio? Vamos a filetealo deste xeito. E despois para decorar. Hai froita, Para decorar e para comer para tamén. Para comer. De acordo. Sempre, sabedes que non lle botamos nada de sal á carne para que non perda os seus xugos, entón, despois, un pouquiño de escama de sal.
vamos a poñer tamén unha folliña. Neste caso, vamos a utilizar, facendo alusión a nosa primeira conversa, un pouquiño de coriandro. De acordo? E, se me permites un segundiño, non podía haber prato aquí sen firma. Rico, rico, rico. Solombo de porco con preve de piña, mazá, morodos, froita. Superaste e veña froita. Superaste tamén superado, ¿eh? Hai moita froita. Gústache. Aquí. Encántame. Bueno, pois pues alegro, me seguro que o vas poder facer na casa, porque sabes que non é nada complicado. Nada máis dicirche que, por un lado, aí quitas o teu batido, que xa vi que non lle quitabas ollo. Moita sorte cos tres rapaces, ese é o primeiro. Co programa tamén, que estás tendo un éxito estupendo. A ti, que sí que... Dicirche que nada, que moitísimas gracias por buscar ese oquiño para estar aquí con nos. A ti, estou encantada, chin, moitas gracias por vir. A vos, xa vos digo, próximo programa, novo convidado, novo reto, e aquí, en Ata Cociña. Cando me deixades aparecer, xa sabedes, pasáis. Insuperable.